La sociedad cada vez más digital en la que vivimos se presenta muchas veces como un obstáculo para los mayores a la hora de llevar a cabo actividades cotidianas en su día a día, ya sea en cuanto a revisar citas médicas, consultar la cuenta bancaria o el mero hecho de no poder alcanzar una comunicación más eficaz con sus allegados. Para ello, el programa Mayores, impulsado por la región, da un nuevo paso en su recorrido por la provincia con el inicio del curso de capacitación digital en San Cibrao das Viñas, algo que los usuarios valoran positivamente. Con estas tecnologías que hai, temos que avanzar un pouquiño, senón non sabemos salir da casa. Que cousas son as que máis lle interesaba aprender? Bueno, para pedir unha cita médica, algo de WhatsApp, un correo electrónico, como nos están enseñando e tal. Paréceme moi ben, que debía haber máis desto e de outras cousas que nos interesan. Agora é o único que temos que facer. Que sempre está ben aprender algo do teléfono, porque hoxe en día todo vai a base de internet, de todo, entonces nós somos de outra época e non sabemos como es de ahora. Hoxe un neno sabe máis de teléfono que a nós. Entonces está moi ben aprender algo. E que lle parece tamén a socialización? Porque veñen todos aquí, reúnen. Tamén, eso tamén é moi importante, porque senón cada un fai a súa vida ao noso aire, por lo menos xuntámonos en algún momento veciños, e falamos, moi ben. Durante esta primera toma de contacto, los participantes aprendieron a utilizar el correo electrónico y a enviar mails. Además, recibieron una clase de cómo utilizar WhatsApp.